Para o alcalde Santiago Freire, esta moción de censura presentada para afastalo da alcaldía non ten xustificación algunha, respondendo única e exclusivamente a unha cuestión de oportunismo político. Santiago Freire defende tamén a boa xestión económica levada a cabo estes anos, lonxe dos criterios expostos polos grupos que defenden a moción de censura, botando man dos datos oficiais do Ministerio de Facenda, que evidencian a boa saúde financeira do Concello. Isto responde única e exclusivamente a unha cuestión de oportunismo político, a unha cuestión que nada ten que ver ca xestión económica para que se aprecie a diferencia e o bo facer que se levou a cabo ao longo dos últimos anos. Tendo en conta, ademais, que se cerrou o exercicio 2024, ese que votaron en contra dos seus orzamentos, con un remanente positivo de tesorería de 4,5 millóns de euros, un remanente para gastos xerais de 1,5 millóns, superávit orzamentario, con cumprimento da regla de gasto, estabilidade orzamentaria e, ademais, sin que o Concello de Noia tuvese que recurrir a un plan económico financiero como están recurrindo moitos dos concellos da comarca. Tamén fixo balance do que vai de mandato, destacando o elevado volumen de investimentos ao longo destes anos, que veñen a mostrar a boa xestión realizada dende o goberno municipal. Reforzando servicios como da policía, servicios como do grupo de emerxencias, mellorando o seu equipamento, mellorando os seus vehículos e toda unha serie de investimentos en materias tan importantes como a depuración de aguas, cunha obra que se está executando na actualidade en torno a 3 millóns de euros na depuradora de Noia, unha obra de en torno a 1,5 millóns na estación de tratamento de agua potable e toda unha relación de actuacións que se desenvolven en distintos puntos do Concello e que se desenvolveron ao longo dos últimos tempos, mellorando os centros educativos da localidade con máis de 4 millóns de euros de investimento en esa materia, mellorando as instalacións deportivas da localidade, tanto o pabellón Agustín Mourís como a piscina municipal, instalacións do campo de fútbol e outras dependencias deportivas, con un incremento das cuantías ás entidades deportivas, entidades sociais, entidades culturais, nas que se lle ampliou significativamente as cuantías otorgadas a través de subvencións e axudas a esas entidades. Freire deixará de ser alcalde o vindeiro 11 de agosto, data prevista para a celebración do pleno no que se debaterá a moción de censura, na que con toda probabilidade será investido como novo alcalde o socialista Francisco Pérez. O cambio será, segundo Freire, un atraso para o desenvolvemento futuro da vila e os grandes prexudicados serán os propios veciños. Estamos seguros que isto vai a supoñer un atraso, un atranco e vai a supoñer unha pérdida de investimentos para a localidade. Estou convencido e teremos ocasión de comprobalo e de demostralo co paso dos meses. Por tanto, entendemos que ao marxen do dano político, aquí vai a causar un dano á vila de Noia, tanto en inversións como en desenvolvemento de determinadas infraestructuras e determinadas instalacións.